O Lamar 2 xa botou a andar. Trátase dun proxecto que busca combater as basuras mariñas a través da educación ambiental, a economía circular e a implicación do sector pesqueiro. Os primeiros en sumarse á iniciativa foron escolares de Ribeira. 60 alumnos e alumnas de Educación Infantil e primeiro de primaria do CEI Plurilingüe o Grupo de Ribeira participaron na presentación de Lamar 2, a segunda edición do Laboratorio Participativo para a Prevención e Valorización das Basuras Mariñas. O proxecto, impulsado por Fundamar, Amicos e a Federación Nacional de Confrarías de Pescadores, dá continuidade ao traballo desenvolvido en Galicia e Andalucía, incorporando agora Asturias e a Comunidade Valenciana para ampliar o seu impacto territorial. Lamar 2 é continuidade do Lamar que empezamos o ano pasado e que continúa. E ten tres principios. O primeiro é a concienciación sobre a importancia do cuidado do mar e de que del depende o noso futuro. A segundo é poñer o granciño de area en reducir as basuras mariñas, sobre todo os plásticos mariños. E a terceira é darlle unha volta e intentar facer cousas con esa basura mariña, darlle unha segunda vida. A Lonxa de Ribeira acolleu diferentes actividades de sensibilización ambiental con xogos, obradoiros de reciclaxe e dinámicas para aprender a clasificar residuos e comprender como circula o lixo polos océanos. Hoxe vedes aquí unha muestra dos pequenos, no que vai de ano levamos máis de 1500 pequenos concienciados dentro deste proxecto e ademais isto se enmarca na Semana do Medio Ambiente, o día 5 é o Día Mundial do Medio Ambiente e a nosa forma que mellor celebralo que é esta. Hoxe íbamos facer unha limpeza de playas aquí en Coroso, como nos chove, pois facemos unha sensibilización aquí e aproximándonos á problemática das basuras, pero o objetivo principal é que todos, cada un, empezando polos máis novos, poñamos o noso graniño de area en coidar o planeta. Os responsables da iniciativa destacaron a importancia de implicar a cidadanía na protección dos ecosistemas mariños e de fomentar modelos de desenvolvemento baseados na economía circular e sostible. É esencial transmitirlle a esta xente xoven, rapaces que temos 4, 5, 6 anos, a importancia de continuar con esa actividade. Temos que transmitirlle o legado que a su vez nos transmiteron nosos pais, os nosos avós, e hai unha serie de conceptos, xa que estamos na Semana dos Océanos, dos mares, como son a importancia de a economía circular, de darlle unha segunda vida a moitos produtos, reciclar todo o que podamos encontrar, intentar eliminar os plásticos, os microplásticos, para así protexer a biodiversidade. Dende o sector pesqueiro subliñaron tamén o papel fundamental dos profesionais do mar na detección e prevención dos residuos mariños, actuando como auténticos vixiantes das costas e dos océanos. Lamar 2 é moi importante para nós porque realmente con estes proxectos facemos efectiva ese mantra, digamos, de que os pescadores, as pescadoras, as mariscadores e mariscadoras non son parte dun problema, sino unha parte moi importante da solución ao problema das basuras marinas. Ao longo da súa execución, Lamar 2 desenvolverá 14 xornadas de recollida e clasificación de residuos coa previsión de superar os 500 kilos de lixo mariño recuperado e implicar a centos de persoas en accións de información e sensibilización ambiental.